Bueno, bo día. Bo día a todas e a todos. Benvidos a este acto de inauguración da 36 Semana Galega de Filosofía. Imos a empezar co acto. Ten a palabra, en primeiro lugar, a coordinadora da Aula Castelao de Filosofía, dona Ana Regueira García, para presentar esta 36 Semana. Ola, bos días. Cando a Aula Castelao tomou a decisión de centrar a 36ª Semana Galega de Filosofía na temática da fronteira, éramos conscientes de que a complexidade do tema faría imposible poder abranguelo en toda a súa profundidade, pero coincidimos en marcar unha serie de eixos de reflexión en función dos que consideramos se debía vertebrar a semana e que se poderían resumir nos seguintes 4 grandes bloques. Primeiro, a desaparición das fronteiras e a definición da persoa. Centraríase este primeiro bloque en facer unha reflexión amplia en torno ao que supoñen as fronteiras para a definición da persoa, así como de facer un análise do que implicaría a súa desaparición. Trataríase de intentar contestar a cuestións como as seguintes: que define o eu, o ti, o nos? Podemos ser cidadás sen fronteiras que definan o dentro e o fora? Pode existir a alteridade sin fronteiras? E de ser así, se as persoas non son de ningures e son de todos os sitios, que nos queda? A hiperculturalidade, unha cultura desinteriorizada, desenraizada e desespacializada na que as relacións dadoras de sentido e identidade desaparecen e convertímonos en turistas que non pensamos en ningún lugar senón na conexión temporal de cada intre. Ou como defende o mestre Zygmunt Bauman, somos peregrinos que recorremos o mundo como se estivera deserto, otorgándolle forma ao amorfo, continuidade ao episódico e que só vivimos a vida en relación a proxectos. Segundo, as fronteiras como feito socioeconómico. Neste segundo bloque, comezaríase por facer unha análise en col de como se establecen as fronteiras no sistema económico capitalista. Por que estas teñen mala prensa cando se fala da circulación do capital, pois negan a apertura total dos mercados, pero non cando se impide a circulación das persoas, na permeabilidade das persoas, para continuar analizando o funcionamento das dinámicas de poder na permeabilidade das fronteiras? Porque estas son impermeables a circulación de persoas e bens de estados pobres a ricos, pero non o son en sentido contrario? Trataríase de respostar a cuestións como as seguintes: as fronteiras xunguen, comunican, separan, enfrentan, son elementos de unión, fontes de comunicación ou son alfándegas que impiden o paso entre culturas e povos? Pode un povo ter autonomía real sen ter control sobre os seus territorios, recursos e capitais? Pode darse a soberanía sin a existencia de fronteiras? Terceira, os estados e as fronteiras. Trataríase de analizar, por un lado, en que presuposto se fundamentan as concepcións da soberanía dos estados-nación occidentais, como se definen, negando o outro, recoñecendo. Trátase, como defende Herder, de afirmar que a felicidade nacional xurde cando unha alma esquece a súa diversidade inherente, eleva unha parte dela como totalidade, ou podemos afirmar e reivindicar esta diversidade como riqueza? É dicir, estados, como o Estado español, precisan para definirse negar os outros, ou poden facelo asumindo a diversidade e a alteridade? En relación a isto, como xestionan a alteridade dos migrantes? Como asimilación, desposesión, integración, para continuar despois reflexionando as relacións de poder e dominación inter e intraestados? Que supón máis perda de soberanía para un Estado? O recoñecemento da diversidade interna ou o sometemento a organismos supraestatais? Son na actualidade os Estados entidades superadas polas relacións globais? Son freos ao progreso da humanidade? Cuarta, fronteira e emigración. A reflexión tería de continuar desvelando os principais cambios operados nas nosas sociedades debido ao fenómeno migratorio, asumindo dúas consecuencias fundamentais, a saber, en primeiro lugar, a análise do propio Estado no sentido que defende o mestre Abdelmalak Sayeg cando afirma: para que haxa inmigración é preciso que haxa fronteiras e territorios nacionais, é preciso que haxa estranxeiros. A propia figura do estranxeiro obriga a falar do Estado nacional. Reflexionar sobre a inmigración, de feito, implica pensar o Estado nacional, pois o Estado só existe na medida en que é soberano sobre un territorio, pero só existe tamén baixo a condición de que exista a figura do estranxeiro, sobre a cal exerce a soberanía, e para quen esa soberanía non é natural, non está dada.
En segundo lugar, a asunción da función transformadora do propio debate, pois facer audibles as voces dos outros subvertiría as relacións de poder dominantes e obrigaríanos a tomar conciencia de que asumir a voz dos outros implica non seguir sendo os mesmos. É de xustiza rematar esta apertura agradecéndolles ás institucións que fan posible que esteamos inaugurando este congreso o soporte que nos dan. Neste momento, intentar sacar adiante calquer proxecto cultural é case un sacrilexo, máis aínda se falamos dun congreso de filosofía. Gracias, pois, ao Concello de Pontevedra, á Xunta de Galicia, á Deputación de Pontevedra, á Universidade de Vigo, ao Parador de Pontevedra, ao Ilustre Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra e ao Instituto Valle Inclán de Pontevedra por facer posible que podamos sacar adiante este congreso. Gracias tamén a todos os relatores que aceptaron a invitación a reflexionar e debater con nós durante esta semana. Agardamos estar á altura da súa amabilidade e que vostedes disfruten desta experiencia do seu paso por Pontevedra. Desexamos, por outro lado, aproveitar para darlle as gracias a todos aqueles que fan o esforzo intelectual de aportarnos as súas comunicacións o seu compromiso co pensamento e ca semana. E agradecerles a vostedes, o público que participa e toma parte na semana, a súa lealdade con este foro. Non quero nin podo finalizar sin agradecerles aos meus compañeiros da Aulas Castelao todo o seu esforzo. Gracias polo traballo, a forza, o compromiso e a integridade. Xa para rematar, permítanme resumirles brevemente a razón de ser da semana que hoxe lles presentamos. Porque estamos fartos de tolerancia. Nela, o outro, o extraño, as minorías só son soportados. Ten de ser tolerado aquelo que diverxe da norma, pero nin se cuestiona o sistema que xenera esa norma, nin se recoñece o outro. É por ele un concepto conservador que ten de ser sustituído por outro que nos permita ser, medrar e convivir. Reflexionemos e debatamos xuntos durante estes 5 días para intentar buscar conceptos que nos permitan pensar e crear futuros máis amables e xustos que o presente. Gracias. Ben, a seguir ten a palabra doña Gemma Rial Rodríguez, membro da Xunta de Goberno do Ilustre Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra. Señor alcalde, señora presidenta del Aula Castelao de Filosofía, compañeros de mesa, todos los presentes, muy buenos días. En primer lugar, tengo que excusar la ausencia del decano del Colegio Provincial de Abogados de Pontevedra, Ramón Jáudenes, porque la defensa de un juicio esta mañana le impide acompañarnos. Y agradecer en su nombre esta iniciativa y la posibilidad que año tras año nos brinda el Aula Castelao de Filosofía de poder participar en la organización del evento. Este año, además, con una acertadísima temática, porque siendo los gallegos un pueblo emigrante, sabemos muy bien lo que es derribar fronteras y lo importante que resulta que no nos lo pongan más difícil desde el otro lado. Y siendo abogada, decirles que nosotros estamos especialmente volcados en ayudar a los movimientos transfronterizos de los migrantes, hasta el punto de que el Consejo General de la Abogacía Española, dentro de la Comisión de Asistencia Jurídica Gratuita, tiene una propia subcomisión de extranjería desde 1999, que ha elaborado protocolos de actuación, recomendaciones en materia de extranjería y asilo, informes y dictámenes, ha creado un elenco de abogados especialistas en la materia, ha desarrollado convenios de colaboración con distintas administraciones públicas, ha participado en la conformación de la casi totalidad de los servicios y turnos asistenciales actualmente operativos en España, ha impulsado la creación de páginas web en este campo, destacando la pionera web de extranjería del Colegio de Abogados de Zaragoza, una referencia internacional con más de 150.000 visitas mensuales. En el primer trimestre de 2019, esta subcomisión de abogados y abogadas ha visitado el CETI, la Valla de Melilla, han analizado con el Defensor del Pueblo el problema de la asistencia letrada a los migrantes que llegan en patera, han denunciado los impedimentos del Gobierno para que Proactiva Open Arms salve a migrantes en el mar y esto entre otras actuaciones. Como ven, estamos implicados en este tema. Analizando el programa, hemos visto que estas jornadas tienen participantes de una talla de mucha relevancia y solo nos queda desearles un máximo aprovechamiento de ellas. Muchísimas gracias. Tenga palabra don José Leal Fariña, diputado delegado de Cultura e Normalización Lingüística da Diputación de Pontevedra. Ben, bo día a todas e a todos. A verdade é que é gozoso sempre pois asistir á inauguración destas jornadas e ver
e ver todo o que espertan, porque non só espertan a curiosidade do público que asista as mesmas, sino que como sociedade pois nos permite repensar moitos dos conceptos e dos propios mitos que nos instauran moitas veces os medios masivos e que realmente eu creo que profundizar en eles pois merece xornadas como esta, así que unha vez máis parabenizar a Semana Galega de Filosofía e a toda a súa equipa, porque eu creo que facer unhas xornadas como estas, falábase antes de que un evento cultural, eu creo que isto é un evento que abrangue moito máis, que é un evento que dá fe da capacidade crítica que debemos ter os galegos e os galegas, e eu creo que é importante poñelo no foco. E hai que repensar as fronteiras sempre que en perspectiva, na perspectiva da Europa dos povos, na perspectiva dun Estado español no que a realidade dos povos pois moitas veces non está ben tratado, incluso na realidade dos povos que son migrantes e que realmente conviven pois nas sociedades nas que lle toca estar pois neses procesos migratorios. Eu creo que é importante facer fincapé en que realmente as fronteiras existen, as fronteiras se marcan moitas veces pois con liñas ou o propio capital marca as súas fronteiras cando ben lle interesa, que iso sempre é unha cuestión debatible, pero creo que o que temos que repensar e sobre o que temos que reflexionar é sobre moitas veces o mal uso que se lle dá ao propio termo da fronteira, un uso que non é integrador, un uso no que realmente e nos tempos nos que nos toca vivir como sociedade, pois moitas veces está no foco do debate precisamente con conceptos que non buscan o progreso, sino que nos buscan volver a etapas escuras, e eu creo que realmente o espírito crítico que sae destas xornadas e que debe impregnar toda a nosa sociedade debe servir para repensar precisamente todos eses conceptos. Eu creo que a cuestión de xénero, a cuestión lingüística, a cuestión dos dereitos sociais, dos dereitos que aí a representante do Colexio de Abogados falou moi atinadamente de esa falta de dereitos que moitas veces pois non poden ter as persoas migrantes, eu creo que debemos facer fincapé en todo isto e, sobre todo, facer bandeira no caso de fronteiras, pero facer bandeira de xeito global, de xeito transversal, e eu creo que para iso, unha vez máis, non cabe máis que parabenizar a Semana Galega de Filosofía por seguir non existindo, sino por seguir realmente xenerando o espírito crítico que eu creo que é o que fai que as sociedades sexan mellores. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Agora ten a palabra don Jorge Soto Carballo, vicerreitor do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo. Bueno, moitísimas grazas pola invitación a Aula Castelao, grazas tamén á mesa por estas palabras que tamén din moito de cada unha das institucións. Para nós é un momento estupendo e necesario dentro da universidade o poder retomar a idea de fronteira, pero a fronteira vista tamén non só desde o ámbito máis exterior, máis político, sino tamén de coñecemento de fronteira interior, non? Para nós é importante o coñecemento, somos a Universidade e coñecemento. Queremos ou entendemos que esta semana necesita, a través dela, retomar a curiosidade, orientar o coñecemento para, de alguna forma, facer unha toma diferente da realidade, ¿no?, que nos rodea. A filosofía, sin dúbida, é un vehículo estupendo, ¿no?, para o desenvolvemento da filosofía. Aspiramos a la sabiduría, o coñecemento, sin dúbida, parte da universidade, pero tamén é certo que coñecemento, saber e sabiduría están absolutamente ligados, ¿no? Por eso temos que estar aquí, por eso a universidade é un espazo que ten moita vinculación coa Semana de Filosofía e seguirá durante moitos anos traballando por e para este evento, ¿no?
Simplemente darlles as grazas a todos os que estades aquí, porque penso que di moito tamén da cidade de Pontevedra todos os que viñen de fora para repensar, ¿no?, de alguna forma moitos das cuestións que hoxendía nos están de alguna forma a preocupar, ¿no?, nun mundo absolutamente globalizado, sin algunhas asadeiras, ¿no?, que podamos agarrarnos, ¿no? Penso que esta Semana de Filosofía ven a poñer un punto aparte para entendernos. Bueno, nada máis. Muchísimas gracias. Ben, bo día de novo a todos e a todas, queridas amigas e amigos. Ben chegados un ano máis a esta cita que volve á axenda de primavera de Pontevedra para encher de sabiduría este teatro a esta cidade. A Aula Castelao é un dos nosos principais socios culturais, sempre atenta a chegarnos propostas de pensadores e pensadoras de todo o mundo, aos que de outro xeito teríamos difícil acceso. O noso agradecemento ao conxunto de compoñentes desta institución amiga, fraterna, e que, como a nós, anda sempre á procura de maior luz para este mundo que parece empeñado en recuar nalgúna das súas dimensións. Unha cita esta 36 Semana Galega de Filosofía que trae consigo a reflexión sobre asuntos importantes do noso tempo, pero non unha reflexión difusa ou epidérmica, senón unha reflexión profunda e serea, como sempre propón a filosofía. Esta semana propoñedes ou poñedes en riba da mesa o concepto de fronteira como eixo do rico debate en que sempre se convirten estas sesións. Fronteiras esvaídas e reais, fronteiras económicas, fronteiras simbólicas, as fronteiras patentes da riqueza ou as que determina o poder, polas que poder polas armas ou polos mercados. As fronteiras tamén esnaquizadas polas redes da información ou a produción global e as reivindicacións como ámbitos de defensa ante a dura e galopante uniformización cultural. Quería, se me permitides, poñer brevemente o foco nalgúna das máis elocuentes fronteiras que hoxe fan o mundo algo máis duro do que nos gustaría. O Mediterráneo, esa metafórica tumba que traza a fronteira máis tráxica entre o noso opulento continente e África, que non se deu liberado da colonización salvaxe que sufreu durante séculos. Esa é unha fronteira, se me permitides, mediática, que invade de vez en cando as nosas vidas con algún episodio tráxico, como a foto do cadáver do neniño Aylan Kurdi nunha praia de Turquía. Pero as máis das veces vemos esa fronteira entre ricos e pobres como un mal menor no torbeliño informativo diario que nos fala de centos de personas mortas ante o que as nosas sociedades permanecen impasibles, cos seus costumes de ocio feliz e mercadeo de obxetos inútiles, como se nada ocurrese. Hai outras fronteiras, perturbadas pola violencia ou o esquecemento, como a de Palestina ou a do Sáhara, esta última protagonista da vosa última xornada. Fronteiras que interesan só a pobre xente que sofre conflitos enquistados que non resultan alleos e lonxanos, pese a convivirmos de cote con esas realidades. Quen lles fala é un nacionalista galego, alguén que leva convivindo toda a vida cunha fronteira perto da casa, unha fronteira incomprensible, trazada polo río Miño, froito de sacudidas drásticas de hai 500 anos, unha fronteira paradóxica, pero que padecemos cada día nos mapas, no ensino, nos medios, nos mercados. A que contestamos cunha irmandade poética, lingüística, cultural, a que situamos por enriba de todo ese dibuxo dos decadentes estados europeos. A outra gran fronteira é a que impón o sistema de comercio internacional, ese que presume fachendoso de derrubar as fronteiras para os produtos de consumo, pero que co seu comportamento aprofunda cada vez máis na fenda entre ricos e pobres, centralizando
máis os intercambios económicos, acabando co pequeno comercio de proximidade e precarizando aínda máis as grandes masas de traballadores do chamado mundo desenvolvido, que grazas ao liberalismo ven esvaerse as súas condicións laborais. Esa é a fronteira máis dura, unha fronteira invisible que ademais presume da noción onírica de vivir sin fronteiras. Ante esas realidades oscuras e nefastas, quedámonos coas fronteiras que unen, coas pontes, como a esa que deu nome hai 850 anos á nosa cidade, coas mans abertas de todas as persoas de boa vontade. Cun mundo utópico, sen balados, sen fendas entre as persoas, sen amenazas e sen hexemonías ou abusos culturais. Un mundo da igualdade e o amor ao diferente, de riquezas compartidas, de orgullos xenerosos. Grazas por poñer na palestra un tema tan interesante, de candente actualidade e cheo de tantos matices como aquí ides estudar coas aportacións eruditas de todos os vosos convidados. Grazas tamén por convidarme e declaramos nesta mesa inaugurada esta 36ª Semana Galega de Filosofía.